Noite de accidentes no Barbanza, 2 persoas resultan feridas en sendos accidentes en Outes en Rianxo. Os bombeiros de Boiro acudiron a ambos sinistros. Dos accidentes protagonizaron a noite no Barbanza. O primeiro deles ocorreu en Outes arredor das 8:30 da tarde de onte. O segundo produciuse contra as 12 na autovía do Barbanza ao seu paso por Rianxo. O accidente de Outes produciuse por unha saída de vía na estrada comarcal 550 ao seu paso por Riba de Mar. Sí, bueno, recibimos unha chamada ás 8:30 da noite de onte que no lugar de Riba de Mar, no concello de Outes, se produxera un accidente, había unha persoa que estaba atrapada, desplazouse unha dotación de bombeiros a todo o lugar, ao chegar ali, pois xa estaban actuando tanto o GES de Noia, dos membros do GES de Noia, como unha ambulancia, e a persoa acababa de ser rescatada e escarcelada polo Servicio Municipal de Noia. Tamén chegou o helicóptero, pero, bueno, decidiuse ao final que a persoa fora trasladada en ambulancia. Bueno, un traballo que despois consisteu en retirar o vehículo da estrada e limpar os restos do accidente. Pasadas as 12 da noite, os bombeiros de Boiro tiveron que volver a intervir nun accidente de tráfico, desta vez en Rianxo. O vehículo saíu da vía e, polo momento, a Garda Civil de Tráfico está investigando o sucedido. Chamounos 112 ás 12:05 desta noite de que había un accidente na autovía en dirección Ribeira, a altura do concello de Rianxo. Desplazouse unha dotación de bombeiros ao lugar e ali había un coche que sí que se había sufrido un accidente, que se había saído da vía e estaba facendo todas as dilixencias a Garda Civil de Tráfico. Bueno, nada, estivo tamén mantemento, colaborando nas tarefas de limpeza da vía. O ocupante non se atopaba no lugar do accidente, xa que ao parecer marchara do lugar con outra persoa.